Bueno, pois o vindeiro 25 de marzo, como cada ano xa dende hai 4, este ano é o quinto, pois estaremos na quinta carreira da Ostra, carreira popular, na que todos, pois nos últimos anos participaron máis de 300 persoas, que a verdade é que está tendo moito éxito entre os veciños e veciñas de Soutomaior e os veciños e veciñas de toda a comarca. E a verdade é que estamos moi ilusionados de novo este ano en que sexa un novo éxito. Eu quero convidar a todos e a todas a que participen. Non é unha carreira competitiva, sino que é, digamos, unha carreira de saúde, non? De correr e andar, de participar, sobre todo. E está aberto, ademais, pois a todas as edades. Cando digo a todas as edades, digo, pois, bueno, a partir de 12, 13 anos e aí sin límite. O percorrido vai ser o mesmo que o do ano pasado, que é un percorrido que se pode facer de maneira, entre comillas, cómoda, ten altos e baixos, pero pódese levar ben sin ter unha preparación específica para unha carreira que tire moito por a preparación física. Pero eu quero incidir sobre todo na carreira dos pequenos. Temos para todas as categorías, temos a carreira que se van a facer ali no circuito propio no Peirao, e sobre todo que todos os nenos e nenas que participen nas categorías inferiores todas terán un recordo da súa carreira, quede de primeiro ou quede de último. Isto é importante, que sobre todo queremos invitar a todos os nenos, a todas as nenas dos clubs de fútbol, das escolas deportivas, que ese domingo estén ali, porque vai ser un domingo divertido. As inscricións pódense facer pois na páxina de cronotec.es, que son pois para os do concello é gratuita, e para os que son de fora pois son 5 euros, como en todas a maioría das carreiras populares. O prazo é hasta o 21 de marzo. Como todos os anos, pois a todos os participantes nesta carreira se lle dará un agasallo consistente, pois, como sempre tamén, nunha camiseta conmemorativa do día. Puntualizar que os empadronados e os nenos teñense que anotar no pabillón da Montesiña, e os nenos tamén teñen a opción de anotarse media hora antes da carreira, ali no mesmo sitio. Teño participado nas tres últimas carreiras, e este ano espero poder participar tamén. A verdade é que estou atravesando un catarro importante e a miña forma non é a de outros anos, pero eu espero, ainda que sea un pouquiño a pé, outro pouquiño andando, pois chegar á meta, como di o refrán. Por lo tanto, eu creo que non se trata aquí de competir, sino de pasar un día divertido. E eu estou, como foi tamén no Carnaval e como foi noutras actividades do Concello, eu estou disposto a participar, porque creo que é o mellor, non? Compartir coa xente, estar coa xente e sobre todo, divertirse coa xente do noso pobo e de xente que nos visita ese día, non?